Bombeiros e efectivos dos servizos de emerxencias e protección civil do Salnés e do Umia loitan en Ourense contra o lume que está a arrasar a provincia. Hoxe mesmo sumábanse 6 efectivos de Vilagarcía. Na fin de semana tamén se desprazaron medios de Cambados, Cuntis, Moraña e Portas. Que tal? Moi boa noite. Tamén hoxe se incorporaron un cento de militares da Brilat de Pontevedra. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. A Garda Civil abriu unha investigación a un veciño de Lousame como presunto autor dun incendio forestal. O lume producíase o pasado 9 de agosto no lugar de Fruíme. Un incendio no garaxe causou importantes danos nunha vivenda nos Areeiros, en Ribeira. Foi preciso evacuar a 3 persoas ao hospital, pero xa foron dados de alta. Rescatada unha muller en Cambados tras caer o mar co seu coche no porto de Tragobe, conseguiu saír do vehículo pouco antes de que afundira. Máis de 30.000 persoas molláronse esta fin de semana na Festa da Auga de Vilagarcía. Dende o Concello destacan as poucas incidencias rexistradas a pesares da multitude que participou na cita. Recepción oficial en Pontevedra un grupo de nenos saharauis que pasan o verán con familias de acollida na cidade. A iniciativa enmárcase no programa Vacacións en Paz. Estamos nas novas do día, comezamos. Os concellos do Salnés e do Umia están a volcarse para colaborar nos traballos de extinción dos lumes que arrasan a provincia de Ourense. Esta mañá marcharon 6 axentes de Vilagarcía, un camión cisterna e 2 vehículos 4x4 do servizo de emerxencias. En principio, os profesionais vilagarciáns traballarán na zona do Ribeiro, en Ribadavia, en labores concretas de protección das vivendas que poidan estar ameazadas polo lume. Farano en quendas de 2 días, polo que está previsto que este mércores saia un novo grupo dende Vilagarcía. Tamén estiveron esta fin de semana sobre o terreo 3 efectivos do Servizo de Emerxencias do Concello de Cambados, cun vehículo de salvamento e un camión motobomba. Ademais, medios de Cuntis, Moraña e Portas e tamén dos bombeiros de Pontevedra sumáronse ao operativo cunha intervención especial no núcleo da Veiga das Meas en Vilar de Bos. Por outra banda, hoxe incorporouse un cento de militares da Brigada Galicia 7, Brilat, o operativo de loita contra os lumes forestais nas provincias de Ourense e Lugo. Son efectivos do batallón de zapadores e da unidade de infantaría da base xeral Trasfogueiro de Pontevedra. Encargaránse de apoiar a poboación civil afectada e a limpeza dos perímetros das poboacións que se poidan ver ameazadas polo lume. A Garda Civil abriu unha investigación a un veciño de Lousame de 50 anos como a presunto autor dun incendio forestal rexistrado no lugar de Fruíme o pasado 9 de agosto. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, a investigación deu os seus froitos grazas á colaboración veciñal que coas súas declaracións sumadas á inspección do lugar permitiron situar o investigado no momento e lugar do suceso. As dilixencias foron remitidas ao xulgado de instrución da Garda de Noia que quen instrúe o caso. Dende a Garda Civil insisten en que a prevención e colaboración son esenciais para evitar este tipo de delitos. Ademais, fan unha chamada e se observa calquera actividade sospeitosa ou se ten información sobre un incendio, se contacte coa Garda Civil a través do teléfono 062 ou calquera outro canal de denuncia. Un incendio rexistrado nun garaxe causou importantes danos nunha vivenda situada no lugar dos Areeiros, en Ribeira. Ademais das perdas materiais, 3 dos ocupantes do inmoble tiveron que ser trasladados ao Hospital do Barbanza por inhalación de fume, aínda que o seu estado non revestía gravidade e xa foron dados de alta. O que transcorría como unha tranquila comida familiar nesta vivenda do lugar dos Areeiros en Castiñeiras a piques estivo de acabar en traxedia. Imagina estar arriba comendo en familia e que se dean esta sorpresa así, foi... Pero bueno, de todo o malo que pasou non houve que lamentar daños humanos, que sea o máis importante. O resto, pois mira, xa se repoñerá pouco a pouco.
O lume iniciouse no garaxe, probablemente por un fallo eléctrico na caldeira, e propagouse con gran rapidez pola planta baixa. Cando os donos se decataron, as lapas xa alcanzaran a 2 dos vehículos que resultaron moi afectados, así como o resto de enseres electrodomésticos que quedaron totalmente calcinados. Aí está un, o outro tamén, que levou a para a Mafre, así, congeladores que había aí, todo o que hai na casa, non? Está todo desfeito, todo desfeito. A rápida actuación dos propietarios da vivenda, así como dos veciños que acudiron na súa axuda con auga e extintores, evitou danos maiores, conseguindo controlar o avance das lapas antes de que chegaran os bombeiros. Nós cas mangueiras a botar agua por aí, pero que a agua non... Os veciños que temos aquí trouxeron extintores e aí foi cando se apagou o fuego. Tanto por unha parte como pola outra, mangueiras de todo, xente volcouse como se fora unha pasada, unha pasada. Estaban moi agradecidos a xente esta. A pesar dos importantes danos materiais, non houbo que lamentar vítimas. 3 dos ocupantes da vivenda foron trasladados ao Hospital do Barbanza para valorar o seu estado, pero foron dados de alta ante a súa boa evolución. Bueno, o meu serro que intentou quitar o coche, sí, un pouquiño na garganta, pero non, nada, prácticamente nada. Estamos todos ben. El susto onte no porto de Tragove, no concello de Cambados. Unha veciña foi rescatada despois de que o seu coche caera ao mar. Ao redor das 12:30 do mediodía, un particular alertaba ao 112 Galicia ao ver como un turismo se precipitaba a auga dende a rampla de varada cunha persoa no seu interior. A primeira axuda que recibiu a muller foi a dun mozo que estaba na zona coa súa Zodiac. Logrou abrir a porta do coche e axudala a sair antes de que o vehículo afundise por completo. O 112 mobilizou os bombeiros de Ribadumia, a Policía Local, o 061 e a Emerxencias de Cambados. O vehículo foi localizado despois a 5 metros de profundidade. Altamira existe, mellora xa é o lema coa que a veciñanza do barrio reclama ao Concello de Pontevedra que poña en marcha as obras prometidas na zona. Pódese ler nunha pancarta de grandes dimensións colgada pola Asociación Veciñal Altamira San Antoniño. Os veciños protestan polo atraso no proxecto de mellora do espazo público do barrio, que comprende a Rúa Altamira, a parte superior da Rúa Vilar Ponte, unha beira rúa de San Antoniño e as escaleiras de conexión. Aínda que a licitación da redacción do proxecto foi publicada en marzo deste ano, o contrato aínda non foi adxudicado ao estudo gañador. Preocupa especialmente o mal estado das escaleiras ao final da Rúa Altamira que conectan as rúas San Antoniño e Fernando Olmedo. Os veciños denuncian que están nun estado lamentable, cunha gran inseguridade, e reclaman ao Concello que busque unha solución para mellorar esta conexión. Novo desencontro no seo do Goberno de Ribeira. A designación dos festivos locais provocou unha nova fenda entre os grupos que compoñen o Executivo. Finalmente saiu adiante a emenda do PPBI que propoñía o martes de Entroido e o Día do Carme. Os últimos plenos celebrados en Ribeira volveron deixar ao descuberto as discrepancias entre os grupos que conforman o Executivo. Desta volta foi a designación dos festivos locais a que provocou que 3 edís do PBBI votaran de novo en liña co PP, sacando adiante a emenda que propoñía o Día do Carme xunto co martes de Entroido. A pesar da abstención e do voto en contra de 2 edís da formación independente, a proposta saía adiante decaendo así a formulada polo BNG, que propoñía manter o Día da Dorna. Tras esta primeira sesión non exenta de polémica, celebrouse outro pleno extraordinario para aprobar as subvencións nominativas que non saíran adiante na anterior convocatoria plenaria ante a negativa de PP e PBBI. Nesta ocasión foi aprobada por unanimidade a proposta modificada que non contemplaba a axuda de 18.000 euros para o Festival Mares da Fin do Mundo. O resultado do voto do PP e o PBBI foi prexudicar directamente estas entidades, atrasando o cobro e poñendo en risco o desenvolvemento de moitos proxectos. O BNG nunca vai entrar nese xogo de bloqueo por interese partidista. Nós non imos ser partido que denegue os pagamentos ás entidades do noso Concello. O darse conta do erro veñen cunha proposta que é prácticamente igual á anterior, pero recortando en cultura, retirando a subvención a Mares do Fin do Mundo de 18.000 euros, unha mostra de cine que leva o nome de Ribeira por todo o mundo e enriquece a nosa oferta cultural e que xera actividade económica e social no noso municipio. Encontrábanos, facíalle constar no pleno pasado, encontrámonos con que esta
a asociación, aparte de asignarlle unha subvención nominativa de 18.000 euros, a maiores, o Concello, dende as súas propias arcas municipais, pagou directamente a provedores máis gastos relacionados con esa actividade. E sen poñer en tela de xuizo o traballo que se realiza dende a entidade, que non dubidamos que sexa moi profesional. Non me gusta todo o que relatou a señora Pouso en canto á tramitación e a pouca transparencia que se reflexa na xustificación das contas. Non me gusta nada. Pero que, ademais deso, cando veu aquí o recoñecemento de créditos extrajudicial, xa llo advertimos. Estas facturas por enriba do que marca a subvención nominativa tampouco nos gustan para unha actividade nova, para unha actividade que creemos que non trouxo o retorno agardado e que, polo tanto, creemos que ten que sair desta modificación. Tampouco contempla o novo acordo a suba da contía destinada á Mancomunidade Barbanzarousa, que se manterá en 55.000, pese o incremento aprobado pola entidade de elevar a partida ata os 65.000 euros. Seguimos en Ribeira. Durante a xornada de hoxe levouse a cabo o repintado das marcas viarias de sinalización na avenida do Malecón. A consecuencia diso, o estacionamento nesa rúa estivo prohibido en ambas marxes durante todo o día. Ademais, a circulación nun dos sentidos de entrada foi desviado polo interior da zona portuaria, dende a rotonda das Amas de Casa ata a rotonda da Capitanía Marítima, agás pro transporte público e os servizos de emerxencias. Un cambio que provocou algunha que outra retención, pero sen demasiada importancia. Dende o Concello informaron tamén de que a actuación foi aproveitada para mellorar o acceso para os usuarios do centro de día de Agadea. Seguen as reunións entre Portos de Galicia e o Club Náutico de Rianxo para materializar as que serán as futuras instalacións do Náutico. Hai uns días, o presidente do ente autonómico, José Antonio Álvarez, reuníase co presidente do Club Náutico de Rianxo, Elisardo Fernández, para informarlle sobre os avances na tramitación da concesión no dominio público portuario para a construción e explotación das instalacións náutico-deportivas no peirao do municipio. Unha vez superado o trámite de competencia e rematado o prazo de información pública, o responsable autonómico informou que o expediente está pendente de recibir o informe da Dirección Xeral de Costas do Ministerio de Transición Ecolóxica. O investimento previsto polo Club Náutico Rianxeiro para as novas instalacións supera os 1,6 millóns de euros, incluindo a reordenación do espazo de atraque das embarcacións e as actuacións en terra para a construción dun novo e moderno local social. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Caeu en sábado e fixo moi bo tempo. Dous ingredientes que converteron a deste 2025 nunha das festas da auga de Vilagarcía máis multitudinaria que se recorda. Dende o Concello estiman que ata o municipio se desprazaron máis de 30.000 persoas. Viñemos votar o primeiro chupinazo desta festa da auga. Exactamente, porque hasta que non votamos noso chupinazo, a xente non pode votar agua. Pero votouna. Eu levo toda a vida vindo e a miña rapaza é o primeiro que ven e seguirá sempre ahora vindo sempre. Toda a vida, desde que empezou de forma improvisada, levamos aquí toda a vida. Nada, eu levaba 10 anos sin vir, 10 anos. Agua, agua, agua. E non sei onde ven sufrir. Agua, agua, agua. San Roque, San Roque, cojonudo. como San Roque. No hai ninguno. No tempo que vai dende as 11 da mañá cando comeza a aglomeración de xente para ver saír o santo, e ás 3 da tarde o número de persoas que precisaron atención foron 17, é dicir, menos do 0,1% da asistencia total, segundo datos do Concello. Todas foron por pequenos cortes, contusións e algunha intoxicación etílica que se realizaron no hospital de campaña. Pola ambulancia básica houbo 2 traslados ao hospital, unha dende a Praza da Peixería e outra dende San Roque, onde
foi lido o pregón. En ningún momento foi precisa a intervención da ambulancia medicalizada. Na praza de Carús houve un atropelo sen maiores consecuencias e unha persoa foi detida por intentar agredir ao persoal do hospital de campaña. Se esas intervencións suman as preto de 40 durante a noite, esa porcentaxe non chega nin ao 0,2%. O Concello celebrou por iso o alto civismo amosado pola inmensa maioría do público e felicitou os traballadores dos distintos departamentos municipais que, xunto cos corpos de seguridade, fixeron posible que todo transcorrera dentro dos parámetros normais nunhas festas con semellante cantidade de público. A Festa da Auga tamén se deixou notar no volume de traballo do punto de atención continuada de Vilagarcía de Arousa. Segundo datos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, entre o xoves 14 e o domingo 17, os seus profesionais atenderon 667 urxencias. Foi unha cifra moi parecida a que se deu no Pac da Parda en Pontevedra. Aquí a Ponte Festiva coincidiu coa última fin de semana das festas da Peregrina e o Servizo de Urxencias Extrahospitalarias atendeu 669 pacientes. Ademais, nestes días, o Pac do Grove atendeu 292 urxencias, o de Cambados 412, o de Baltar en Sanxenxo 515 e o de Caldas de Reis 293. En canto ás urxencias hospitalarias, a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés atendeu durante as xornadas de xoves 14, venres 15, sábado 16 e domingo 17 de agosto un total de 1.768 urxencias, 1.177 no Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra e 591 no Hospital do Salnés. Centos de persoas non faltaron o pasado día 15 a súa cita no Concello de Meis coa feira anual do cabalo. Xa dende ben cedo pola mañá os organizadores, a Asociación Ruta Rumba e o propio Concello puxeron en marcha unha variada programación pensada para público de todas as idades. Empezamos moi cedo e, bueno, pouco a pouco foi chegando a xente, certo que un día de calor e a xente, bueno, pues evidentemente ven un poquinho máis tarde para que os animais sufran menos, pero, bueno, moi ben, a verdade é que moi ben. Agora xa hai moito ambiente, saeu a ruta con un pouco de retraso, pero, bueno, nun ratiño xa estarán aquí de volta. Nos decían que hai moita xente que ven pola feira en sí, non polos concursos, que é algo que se queda moi poucos concellos e eu creo que temos que seguir apostando porque é unha pena que isto se perda e, bueno, pues vale a pena o esforzo que estamos a facer. O evento central foi a propia feira que abriu as súas portas ao público ás 8:30 da mañá no recinto feiral do Mosteiro. Ás 10 saiu o terceiro paseo cabalar coas inscricións abertas ao propio día da feira. Ás 10:30 celebrouse un concurso morfolóxico, mentres que ás 12 do mediodía foi a proba de andadura federada. Tralo xantar continuaron as actividades cunha nova proba de andadura federada ás 4, unha carreira de ponis ás 4:30 e unha xincana ás 5:30 da tarde. A programación rematou cunha proba de trote non federada. Cambiamos agora de asunto. A Alameda de Noia acolleu durante toda a fin de semana a tradicional feira de antigüidades, coleccionismo e vintage que se celebra todos os veráns. Durante as xornadas do sábado e do domingo que se prolongou o evento, foron moitas as persoas que se achegaron para poder adquirir obxectos de artesanía e de colección. Así, entre os diferentes produtos á venda atopábanse pezas de porcelana, libros, reloxos, máquinas antigas, mobles e tamén discos. A feira estivo aberta de 10 da mañá a 9 da noite aproximadamente. O alcalde de Pontevedra recibiu esta mañá na Casa do Concello o grupo de nenos e nenas saharauis que están a pasar o verán con familias de acollida na cidade. Trátase da iniciativa Vacacións en Paz que leva anos en marcha, impulsada dende a Asociación Solidariedade Galega co pobo saharaui. No seu marco, cativos de entre 8 e 12 anos pasan 2 meses coas súas familias de acollida, un tempo no que evitan as altas temperaturas que se viven nos campamentos nestas datas e reciben atención sanitaria e unha boa alimentación. Recordemos que todos os cativos proceden de campamentos de refuxiados do Sáhara Occidental. Éxito de participación nas xornadas deportivas de Gealsa que se celebraron este pasado xoves coa súa segunda edición. Na iniciativa dedicada este ano aos deportes náuticos colaboran o Club de Remo Cabo de Cruz, a Escola Náutico Deportiva de Boiro e o Club de Piragüismo Rías Baixas, sacando á rúa os seus equipos.
A Rúa Peonil de Boiro converteuse no mellor escaparate dos deportes náuticos con gran peso na localidade. A segunda edición das Xornadas Deportivas de Gealsa contaron coa participación do Club de Remo Cabo, a Escola Náutica Deportiva de Boiro e o Club de Piragüismo Rías Baixas. Precisamente aproveitouse este evento para homenaxear os deportistas deste club que veñen de participar co combinado nacional nos Xogos Mundiais celebrados en China. Celebramos a un grupo de deportistas que son un ejemplo para todos nosotros y un orgullo para Boiro. Desde Gealsa queremos felicitaros y agradeceros el esfuerzo que estáis realizando, no solo compitiendo, sino también formando a los futuros y futuras deportistas de este Club Piragüismo Rías Baixas. Estes mozos e mozas que tamén representaron a Boiro en China e están representando todo o mundo, darlles parabéns, como non, ao Club Piragüismo Rías Baixas polo labor que están facendo e, bueno, e darte as gracias, en este caso, a Gealsa polo apoio que está facendo o deporte en Boiro. Competiron na modalidade de barco Dragón, que debutaba oficialmente, conseguindo 2 medallas de bronce nas categorías DB8 Open e DB10. Foi un recorrido un poquinho longo, desde que fixemos o selectivo en maio, donde estes palistas máis o resto de compañeros ganaron a plaza para representar a España. Duro entrenamento hasta chegar a China. Ali vimos materializado todo o traballo que levan feito desde que ganaron a plaza. Darlle a enhorabuena, darlle as grazas por este metal en China e para outro campeonato. Tras a recepción tivo lugar unha exhibición dos distintos equipos e embarcacións que as entidades quixeron sacar á rúa para dar a coñecer ao gran público o seu traballo. Foron moitos os que se animaron a poñer a proba as súas habilidades no remo ergómetro, nunha xornada na que, quen sabe, poderán xurdir novos apaixonados dos deportes náuticos. E falámoslles agora de baloncesto. Esta fin de semana tiña lugar tamén en Noia unha nova edición do 3x3 na Rúa Memorial Agustín Pérez Tinín, organizado polo Club Baloncesto Noia en colaboración co Concello. No torneo que se desenvolveu na Alameda e no pabillón Alonso Rodríguez tomaron parte máis de 50 equipos de categorías U12, U16, senior e veteranos, chegados dende diferentes localidades galegas e incluso algún de fora da comunidade. 2 días de moito básquet, cun éxito de organización e participación nun torneo de gran nivel que cada ano vai a máis. Cos deportes rematamos a edición das Novas do Día deste luns 18 de agosto. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.